Señoras y señores, muy buenas noches. Bienvenidos a un nuevo debate dedicado a las próximas elecciones del 21 de octubre. La crisis económica ha obligado a todas las administraciones públicas, central y autonómica, provincial y local, no solo a hacer ajustes en el volumen de gastos, sino también a plantearse reformas de mayor calado. Incluso en el Parlamento de Galicia se abre el debate sobre la posibilidad de reducir el número de diputados. Del adelgazamiento de la administración pública vamos a hablar hoy en el debate de esta noche. Para ello les presento a los participantes. Está con nosotros en representación del Partido Popular de Galicia su portavoz y candidato por la provincia de Ourense, Antonio Rodríguez Miranda. ¿Qué tal? Buenas noches. Hola, ¿qué tal? Muy buena noche. En representación del Bloque Nacionalista Galego, el candidato por la provincia de Pontevedra, Carlos Aymerich. ¿Qué tal? Buenas noches. Hola, muy buena noche. Y finalmente, en representación del Partido Socialista de Galicia, el candidato número 2 por la provincia de A Coruña, José Luis Méndez Romeu. Buenas noches y bienvenido. Buenas noches, gracias. El programa, como siempre, estará dividido en dos amplios bloques, el primero dedicado a la administración autonómica y el segundo a la administración provincial y local. Pero antes de que pasemos a conocer las propuestas de los candidatos, les propongo que nos pongamos al día, porque aunque no hay datos oficiales, España es el país europeo con mayor número de cargos públicos. Se estima que son en este momento en activo unos 400.000. Nuestra compañera Alba García nos completa esta información. La Fundación Mar de Galicia es el último de los organismos de la administración paralela eliminado por la Xunta. Esta misma mañana el presidente autonómico confirmaba su disolución, una decisión que da un paso más en el plan de racionalización de la administración autonómica, dirigida también a reducir los altos cargos de la política gallega. Desde el arranque de la legislatura, Alberto Núñez Feijóo ha dado pasos en su compromiso de adelgazar la administración pública. En la primera fase fueron 44 las extinciones firmadas por el Consello de la Xunta, un ahorro de 21 millones de euros para las arcas comunitarias. Pero los objetivos del plan van más allá. En su planteamiento inicial, la intención era finiquitar la mitad de los 146 organismos heredados del bipartito. En la actualidad, con la segunda fase ya en marcha, se han eliminado 9 chiringuitos más, dejando un total de 53 organismos suprimidos, un ahorro de más de 24 millones de euros y 537 nóminas menos que abonar, de personal contratado por obra o asistencias técnicas. Además, la Xunta planea revisar las competencias de otros 43 para, según explican fuentes oficiales, eliminar duplicidades y aumentar la transparencia. El adelgazamiento de la administración autonómica ya marcó el arranque de la legislatura de Núñez Feijóo, no solo en los órganos paralelos, sino también en su gobierno. De hecho, su primer ejecutivo estuvo compuesto por 10 consellerías frente a las 13 del bipartito. Con la reforma de comienzos de este año se redujeron a 8. El PPDG tiene ahora la vista puesta en el Parlamento autonómico. En julio se lanzaba la polémica propuesta, reducir de 75 a 61 el número de diputados, un recorte de un 20% que iría acompañado de la reducción de un 10% del presupuesto de la Cámara. La reforma estaría dentro de la horquilla recogida en el Estatuto de Autonomía gallego, que contempla que el número de diputados debe estar entre 60 y 80. Para PSDG y BNG, la medida pondría más difícil para los partidos minoritarios conseguir representación en el Parlamento gallego. A pesar del rechazo de la oposición, la propuesta está incluida en el programa electoral de los populares, que tienen la determinación de llevar adelante la reforma en solitario si consiguen la mayoría suficiente en la próxima legislatura. Bien, si les parece, comenzamos con una primera ronda de intervención. Señor Miranda, adelante. Pues bien, que podemos decir que despois de estos 3 anos e medio de goberno avanzouse significativamente nesa racionalización das estructuras administrativas. Os datos que acabamos de escoitar así o atestiguan, é dicir, falamos de datos empíricos, non de opinións políticas, non? Desde logo, o goberno galego, cando se presentou ás eleccións no ano 2009, un dos seus grandes obxectivos precisamente era eso, reducir a estrutura da administración pública e reducir pois tamén o que se viña a chamar hasta ese momento a administración paralela ou comúnmente chamados chiringuitos, non? Que seguramente cando se crearon todos eles tería un obxectivo
que sería bo. Entendo que ningún goberno crea un organismo para non facer nada, non? Pero está claro que na conxuntura actual hai que plantexar outro tipo de políticas, entón o goberno non só fixo de facto unha reducción das estructuras administrativas da administración xeral en número de altos cargos en cuanto a administración periférica, en cuanto a consellerías, en cuanto a entidades, sino que ademais de alguna maneira deixa blindado a nova estructura da administración e limitado por vía legal a posibilidade de un incremento de cara ao futuro, e por eso se aprobou expresamente unha lei que a conocida genéricamente como a FASGA, Lei de Funcionamento da Administración da Comunidade Autónoma, que regula o tipo de entidades que agora pode haber e ademais pon cotas a efectos de creación fundamentalmente desde o punto de vista de control parlamentario. Pero la intención hasta ahora, lo que entendíamos era que son 53 esos mal llamados chiringuitos los que se han eliminado. La intención del Partido Popular de Galicia es continuar con la reducción. Evidentemente, o obxectivo estaba establecido en chegar a unha reducción da mitad das entidades que había dentro da administración pública, hasta 500 actuacións. 116, entiendo yo, en 2009. Hasta 500 actuacións se fixeron en diferentes entidades, porque houve algúns que despois de examinados comprobouse que era necesaria a súa continuidade, houve outros que se fusionaron, en todos eles, en total fixeronse 500 actuacións de mellora en todas estas entidades. E o obxectivo é chegar a reducir 70. Vamos en 53, creo que evidentemente o camiño hai que continualo, non? Señor Méndez Romeu, las cifras en España son bastante alarmantes, porque en comparación, en todo caso, con nuestros vecinos europeos, ¿no? El ratio, la relación entre cargo público y habitante es en España de 115, es decir, hay un cargo público para 115 ciudadanos. En Alemania, por ejemplo, es de 800, hay un cargo público por 800 ciudadanos. ¿Esto no es un elemento que nos debería hacer reflexionar sobre la necesidad de reducir ese volumen? Acabo de escoitar un dato sorprendente. Decía unha información na entradilla deste debate que en España había máis de 400.000 cargos públicos. Eso simplemente non é certo. Non é certo, sei que ese dato circula por internet, en ningún caso está acreditado en ningunha fonte estatística e, ademais, todos os datos que coñecemos indican algo ben distinto. Probablemente aí se están mesturando deliberadamente cuestións moi distintas, como son funcionarios de alto rango, pero que pertenecen e se elixen de acordo cos criterios da administración, co que son propiamente cargos políticos, cargos elexidos ou designados directamente polo poder político. E, polo tanto, a ratio que se di non é exactamente esa, a ratio é distinta, non coñecemos as fontes nas que se fan esas comparacións con Alemanha, pero non é sensiblemente diferente. En España, a meirande parte dos cargos políticos son concelleiros. Hai moitos concellos, pero tamén hai moitos concellos en Franza, por exemplo, que é un país co que a administración garda moitas semellanzas. E a meirande parte desos cargos electos nos pequenos concellos, en Galicia, non significan ningún custo para o erario público. E unha segunda precisión. O goberno galego, en vésperas electorais, pois sigue eliminando organismos. Debían de ser organismos con pouca incidencia orzamentaria, porque se comparamos as cifras do ano 2012 vixente no orzamento coas do ano 2009, atopámonos que o gasto corrente, o gasto no propio funcionamento da administración é exactamente o mesmo, é dicir, non foron quen a forrar nin un euro. E, en terceiro lugar, coñecemos dende onte que por riba existe unha contabilidade creativa onde se desplazan centenares de millóns dun exercicio a outro. Realmente, aquí sí que se terían que ofrecer algunhas explicacións acaídas. Bien, señor Jorquera. Perdón, señor Aymerich. Sí, estoy todavía con el debate de ayer en la cabeza, perdóneme. No, lembrouse de Jorquera porque foi efectivamente quen gañou o debate, pareceme moi ben. Yo eso non lo he dicho, lo dice usted. Bueno, pero digo eu. No, o que quero salientar, vamos ver, pois efectivamente ese dato que circula dos 400 e pico mil... Non son datos oficiales, yo non ya son datos oficiais, é que é un bulo que corre por internet en algunhas digitais e confidenciais, digamos, de extrema dereita, e que foi xa desmentido, porque, efectivamente, aí mestúranse moitas cousas, non? Desde funcionarios que están designados polo que son funcionarios, pero que acceden a un determinado posto de traballo pola vía da libre designación, iso non é un cargo político, até concelleiros que non teñen cargo retribuído, etc. Pero, dito isto, eu creo que hai que diferenciar dúas cousas. Primeira, o Partido Popular quere adelgazar a administración para qué?
Porque cando falamos dos servizos públicos, cando falamos da administración, hai que falar da eficiencia, é dicir, de canto se gasta, pero tamén de eficacia, de en que grau se consigue en obxectivos, en que grau se satisfán as necesidades xerais, as necesidades da cidadanía. En termos de eficacia, eu creo que o balance é claramente negativo. Creo que lle podemos preguntar á cidadanía galega, é dicir, vostede estaba máis contento no ano 2009 ou hoxe coa educación pública, coa sanidade pública, coa atención á dependencia, en calquera deses elementos, é evidente que fomos a pior. Claro, en termos de eficacia, en termos de eficiencia, se o que se quere son aforrar cartos, toda esta propaganda era para aforrar 22 millóns de euros, que logo, efectivamente, se dixo, cun orzamento menor, por tanto, para xestionar menos cartos públicos e moitísimos menos investimentos, o que creceu foi a débeda e o déficit, pero para xestionar moitos menos cartos públicos, o gasto corrente é o mesmo do ano 2009. Algo non funciona. Algo non funciona. Redúcese a administración, pero se incrementa o recurso a empresas externas. Aí está o caso da empresa da irmá do señor Núñez Feijóo. Redúcense, claro, redúcese a administración, pero se incrementa a privatización, o recurso a externalización a empresas privadas como Eulen, xa digo, a empresa da propia irmá do señor Núñez Feijóo, que vemos estes días. Sí, no, é unha risa. Sí. No, sí. Teña algo de rigor, por favor. Teña algo de rigor. Estou poñendo un exemplo. Está pondo a súa formación política ao nivel con ese tipo de afirmacións, por favor. Por favor, podemos falar? Sí, pode, xa levo usted falando, claro que fala. Déixeme falar. Remate, por favor, señora. Contrátase con este tipo de empresas. Se de verdade se quixera acabar con duplicidades, solapamentos e ineficiencias, é moi fácil. Suprímanse as deputacións provinciais. Integres o seu persoal, ben nos concellos, ben na administración autonómica. Con esa medida forraríanse o ano 400 millóns de euros. Por que o Partido Popular non quere suprimir as deputacións provinciais? Si le parece, vamos a hablar en el segundo bloque de diputaciones. Por alusiones, señor Miranda. O señor Emerís ten o disco posto e repite sistemáticamente ese conxunto de argumentos nacionalistas, o que levamos escoitando durante moitísimos anos e que siguen a mesma tesitura. Eu chamame a atención que cando tuveron momentos de gobernar, por exemplo, no caso das diputacións, perderon 3 anos, señora Emerich. Por que non fixeron algo cas diputacións? Porque esa cantina na súa xa cae certamente aburrida, hai que yo decir. Pero cando tuveron a oportunidade non o fixeron. Pois se non o fixeron agora, calen. Calen, porque é o que hai que decir. Así de claro yo hai que decir. De quen depende a decisión de suprimir as deputacións, señor Miranda? O bloque todo se lle vai pola boca, así, como que cando apoiaban os presupuestos de Zapatero durante 5 anos e agora dicen que criticaron as políticas que faían outros gobernos, pero cando tiñan ocasión e tiñan oportunidade, dedicábanse a salvar ministras que eran gran perxuicio para Galicia, por exemplo, co tema do AVE. Esa é a forma de actuar o Bloque Nacionalista Galego. E a xente xa se deu conta, por iso están na posición que están. Por eso están na posición que están. E por eso tamén, cada día xa hai menos xente que se queda no Bloque Nacionalista Galego. Esa é a realidade. Pero mire, vamos a falar de cousas serias, porque decir a empresa da irmá do señor Núñez Feijóo, perdóneme, pero é que eso non se pode permitir. Estamos falando de unha empresa que ten máis de 65.000 traballadores, e que unha deses traballadores, pois efectivamente leva os apellidos Núñez Feijóo. Que pasa, que hai que desterrala de Galicia porque o dicen os nacionalistas? Hai que desterrarla de Galicia, non pode traballar na nosa terra. Que queren? Vostedes chegar a niveles como ocorre en outras partes de España? Esa é a súa pretensión? Pois non, señora Emerich, non é así. Non é así. Esas persoas teñen dereito a traballar nas empresas que sean, e esas empresas son importantes que se cheguen a licitacións públicas. Por certo, cando vostedes gobernaban, tamén esa mesma empresa contrataba ca Xunta servicios de diferentes tipos. Por que lle seguiron contratando vostedes, se non era así? Entón, deixese de utilizar ese tipo de falacias, co eso non vamos a ningún lado. E se quere debatir, debata con seriedade, non con este tipo de argumentos que non van a ningún lado. Mire, gasto corrente. Resuma un pouco. Sí, termino. Perdóneme, pero é que este tipo de cousas non se poden deixar pasar. Non se poden deixar pasar. Mire, vostede... Ahora le doy la palabra. Sigue as súas historias nacionalistas, e queres facer algún tipo de bracunada destas, fagas ca xente do seu partido, como fixa noutra ocasión, pero non se meta cos demais con argumentos falaces, que non se poden permitir, señor Emerich. O gasto corrente. Dicen que en Galicia se mantén o gasto corrente, que non hai austeridade. Mire, o gasto corrente hai que explicarlo en diferentes partes. Unha parte do gasto corrente son os gastos de personal. E dentro dos gastos de personal hai a dos traballadores públicos, que evidentemente se terá que manter, salvo que estos señores que aquí están nos pidan que votemos
á rúa aos traballadores públicos e fagan expedientes de regulación de empleo votando aos traballadores públicos, cousa que este goberno non quere facer, ou podese reducir pola parte de que? Dos altos cargos e do persoal de confianza. E de aí sí se reduciu o 50% en altos cargos e o 30% en persoal eventual. Orzamentos, claro, que vostedes tiñan un 30% máis de persoal eventual. E hai outra parte do gasto corrente, que é o capítulo 2, que son os gastos en bens correntes e servicios, é dicir, a contratación de suministros de servicios, e aí fixos un importante esforzo. Si é certo que se ao mesmo tempo se están pondo en marcha servicios públicos, por exemplo, se abrimos novas garderías, se abrimos centros de atención a maiores, se abrimos centros de discapacitados, esos centros para funcionar, necesitan personal e necesitan suministros. Entón, se se poñen en marcha 6.000 novas plazas en servicios sociais, lóxicamente é lógico que leven a pertinente aportación económica. Por eso, ao final, ese capítulo se sigue manteñendo. Pero por que se sigue manteñendo? Porque se están poñendo en marcha moitos novos servicios públicos. Bien, señora Aymerich, pero le pediría que non nos enfrasquemos en ese debate, por favor. Non teña problema. Señor Miranda, por moito que levanta a voz non ten máis razón. Non ten máis razón. Mire, non lle vou falar... Cada un temos a nosa forma de expresarnos. Bueno, pero non ten máis razón. Non ten máis razón, porque neste caso non ten ninguna. Eu se quixera falar de eficiencia, de austeridade, falaríamos das dietas. Poderíamos falar das dietas, verdade? Sí, podemos falar, sen problema ningún. Das dietas de locomoción, pero... Podemos falar sin ningún tipo de problema. Por favor, eu estive escoitando, vamos deixar ese tema. Mire, a señora Micaela Núñez Feijóo é a delegada de Eulen en Galiza, empresa, por certo, na que teñen intereses tamén outros altos dirixentes do Partido Popular, como o señor Mayor Oreja. Podemos falar diso. Podemos falar de que se lle adxudican 1,4 millóns de euros, de que o Concello da Coruña, tamén do Partido Popular, acaba de adxudicarlle tamén a xestión das bibliotecas por 2,5 millóns de euros, pero se iso non lle serve, podemos falar de como están privatizando os servizos públicos, no ámbito sanitario, como esas prazas, esas galescolas, eses centros de día, esas residencias para a terceira idade que lle quedaron feitas, vostedes as abren privatizándoas, entregándoas a empresas amigas do Partido Popular e, iso sí, cobrando máis polo servizo aos cidadáns. Hoxe, sí, as familias que levan un neno ou unha nena a unha escola infantil pagan un 30% máis. Hoxe, as persoas que utilizan o servizo de axuda no fogar teñen que pagar máis por menos atención, por menos horas. Saben as familias que nos están escoitando, esa é a súa austeridade. Pero mire, as deputacións provinciais. Unha cousa é que un estea que teña deputados provinciais, pero vostede sabe que a decisión de eliminar as deputacións provinciais non se toma nas propias deputacións provinciais. Por favor, é que non sexa, claro, non poña cara, non poña cara. Pero queres, pero escoítame, é que intentamos facer un novo estatuto precisamente para iso, e vostedes impediron. Señora Aymerich, le pediría, por favor, pero xa que están dispostos a eliminar as deputacións provinciais, fagámolo a través dunha lei de bases de réxime local a nivel estatal. Por que non queren vostedes suprimir as deputacións? Señores, simplemente porque vostedes sabe o ben na provincia de Ourense, da que estea enfrentado cos Baltar, porque é o sustento da súa rede caciquil neste país, por iso non as queren eliminar. Se realmente estivesen comprometidos coa austeridade e con eliminar duplicidades, eliminarían as deputacións provinciais. Señor Méndez Romeu, adelante. Bueno, parece que queda acreditado que non hai ningún aforro no gasto corrente, no capítulo 2, estamos a falar de 1.000 millóns de euros, persoal excluído. E, polo tanto, onde se intenta facer un aforro é cobrándolle as mediciñas aos pensionistas, suprimindo becas, reducindo as prestacións, etc. Ese é o xeito de entender o aforro. Pero, xa que estamos entrando no tema das deputacións, no tema da vida local, sí que sería interesante decir algo máis. O goberno español, o aplauso do goberno galego, intenta unha reforma do réxime local absolutamente sorprendente. Intenta baleirar de competencias a todos os concellos pequenos, que son a inmensa maioría, e traspasalas ás deputacións que, na opinión de prácticamente todo o espectro político, cumpliron a súa etapa hai moito tempo e no Estado autonómico actual teñen pouca capacidade de actuar. Sobre todo porque son institucións que non responden ao voto directo dos cidadáns, son institucións, polo tanto, menos legitimadas, institucións máis opacas, e finalmente porque son institucións que en 30 anos de democracia non se teñen acreditado como especialmente creativas, especialmente importantes para o desarrollo da vida local. En ese contexto,
o Partido Popular quere ir adiante cunha reforma dos concellos a prol das deputacións. Absolutamente sorprendente. Bueno, les recuerdo que en la segunda parte está previsto que analicemos la situación de los ayuntamientos y también el papel que juegan las diputaciones. Me gustaría que nos centráramos en este bloque en la administración autonómica y en el segundo tema, que es la propuesta del Partido Popular de la reducción del número de diputados en el Parlamento. Esa es una propuesta que el Partido Popular de Galicia hizo poco tiempo antes de convocar las elecciones. Es una propuesta que llevan de nuevo en su programa, junto con la posibilidad incluso de una reducción de los salarios, entiendo, por lo que he constatado. ¿La van a llevar a esta legislatura? Miren, creo que é perfectamente coherente cuando desde o principio da legislatura se inicia un proceso de recuperación, de reducción, perdón, das estructuras administrativas en xeral, como antes falábamos da administración paralela, cando se reduce xa o 50% dos altos cargos no ámbito central e o 90% dos cargos políticos no ámbito periférico, que a outras institucións tamén poida ir ese axuste adecuado aos tempos que vivimos e de acordo cas demandas dos cidadáns. Entón, para afrontar unha reducción dentro do ámbito das institucións, nos entendemos que o correcto é facelo pois de acordo co que nos di o noso Estatuto de Autonomía. O noso Estatuto de Autonomía dice que os diputados en Galicia deben ser entre 60 e 80, non? Evidentemente, eu creo que é perfectamente lóxico e razonable que neste momento de dificultad nos poidamos coller precisamente a parte máis baixo dese intervalo. Creo que é perfectamente entendible. Non estamos cambiando o Estatuto de Autonomía, simplemente estamos utilizando unha facultad do Estatuto de Autonomía, que lóxicamente para eso está. Si no momento que se aprobou ese estatuto se puxeron esas posibilidades entre 60 e 80, pois nos decimos que este é o momento en que se deben poñer 60, e a partir de aí podemos discutir a forma, mecanismos, etc. E en segundo lugar, esa reducción do número de diputados para nada ten que ser contradictoria co feito de que tamén se axusten os gastos no propio Parlamento. Xa se fixo durante esta legislatura e evidentemente hai que seguir avanzando nesa reducción de gastos tamén desde o punto de vista económico retributivo do salario dos propios diputados. Señor Aymerich, ustedes han rechazado de plano, ¿no?, cuando se hizo esa propuesta, pero ¿cómo se le explica al ciudadano? Sobre todo en este momento en que no hay un beneplácito hacia la clase política. Bueno, pero explícaselle perfectamente. Explícaselle dicindo que o mesmo Partido Popular que nos orzamentos do Estado para o ano 2013 lle vai regalar aos bancos 21.000 millóns de euros, tiñeiro que lle dera o goberno do PSOE no ano 2010, non, é un préstamo e van devolvelo con... Bueno, non, pois xa nos orzamentos para o ano 2013 di o Partido Popular que ese diñeiro non se vai devolver. Entón, resulta que agora o problema non é que lle estean facendo regalos un tras outro os bancos. O problema non é que se gastaran 200.000 millóns de euros, que logo se di, rescate incluído, en rescatar a banca privada sen que flúa o crédito, e iso sí, pasándolle a factura despois os pensionistas, os traballadores, os usuarios dos servizos públicos. Claro, aquí o problema en Galicia é que hai que reducir o número de deputados. Ese non é un tema que teña que ver coa austeridade e coa reducción de gastos, porque se se trata de reducir gastos, non se apusemos propostas en riba da mesa. Este é un problema que ten que ver coa democracia. É algo moito máis serio, sí. Porque o que pretende o Partido Popular é reducir a representatividade do sistema. Se o Partido Popular dixese, non, vamos reducir o número de escanos e establecemos unha circunscripción única de tal maneira que o voto de todos os galegos vaya o mesmo. Non é o que fan, verdade? O Partido Popular di, mantemos as 4 circunscripcións provinciais, mantemos o mínimo de 10 deputados por circunscripción provincial, co cal xa temos 40, quedannos 21 para repartir. É dicir, só 21 deputados se van distribuir en función da poboación. Isto que supón? Pois supón simplemente que un voto dun cidadán na Coruña vale a terceira parte do que vale un voto dun cidadán de Ourense. Home, que casualidade, porque resulta que en Ourense é onde, a tío de agora, máis votos acaba o Partido Popular. E din, non, é que isto non altera os resultados. Sí, o altera. O problema para min non é reducir a democracia. A democracia é o que está padecendo neste modelo. Estamos vendo que se aproban decisións e normas gravísimas como expropiar, verdade, impoñer obrigatoriamente, imperativamente unha quita aos afectados por preferentes subordinadas a través de decreto lei. O problema do modelo e desta crise é a falta de democracia. O problema non é a democracia, e esta medida do Partido Popular supón un aforro mínimo, e xa digo, ese aforro pode lograrse por outras vías,
e o que se pretende é atacar a democracia. Iso é o que se pretende. Señor Méndez Romeu, ¿el trabajo parlamentario podría ser efectuado de la misma manera por 75 que por 61? Bueno, é obvio que menos persoas significa unha organización distinta e menor capacidade de control que o que está a plantexar no fondo o Partido Popular. Nós creemos que, cando se fala da administración, hai que ser rigurosos coas cifras e cos obxectivos. En ese sentido, creemos que a administración debe afondar máis nos mecanismos de transparencia, facendo públicos todos os procedimentos relacionados coa contratación de bens e servizos, incluindo todos os trámites, facendo públicos todos os trámites relacionados coa actividade urbanística, e facendo públicos tamén os intereses, patrimonio e salario dos altos cargos da administración e persoal de confianza, algo que neste momento non ocorre. E, dende logo, estamos abertos e interesados en impulsar reformas das institucións galegas por consenso. Creemos que as reformas non poden ser a interese de parte, sino que teñen que facerse por consenso, e no caso concreto da representación parlamentaria importa considerar non só o número das persoas, sino tamén a proporcionalidade. O actual Parlamento está xa desequilibrado en canto á representatividade por territorios e creemos que eso non debería incrementarse, sino polo contrario reducirse. E finalmente creemos que se pode avanzar moito máis na minoración do custo de funcionamento das institucións, incluído o Parlamento e incluída as retribucións dos seus membros. Bien, señor Miranda, por alusiones de ambos. Eu teño que decir que, en boa parte, teño coincidencia co que acaba de decir o señor Méndez Romeu, porque, efectivamente, no noso programa tamén se incluye todas esas medidas, digamos, para favorecer e incrementar a transparencia e para reducir os custos. O señor Imerich hai tanto que contestarlle, porque fai un tutón revolutum con un montón de... Hoxe está inspirado na falsedade, especialmente, pero, bueno, mire, hai que ser rigurosos. Cando falamos das preferentes con respeto, para a xente que foi estafada non se lle aplica ese decreto. Os que foron estafados, os que foron enganados, non se lle aplica ese decreto. Señor Imerich, vostede sábeo. Vostede sabe, os estafados non. Para aqueles que se lle aplicou unha práctica fraudulenta, non. Punto. Mire, se falamos de reducir a 60, efectivamente habrá que traballar máis, claro, pero é que hoxe, que galego non traballa máis ganando o mismo ou ganando menos? Iso é evidente que é así, implica un compromiso maior. Cando se plantea esta cuestión antes das eleccións, bueno, os calificativos que recibimos no Partido Popular foron de grosso calibre. Moi ben, pois aí quedou, non se planteou, non se fixo, pero agora vai no programa electoral. Agora vanse a poder pronunciar os cidadáns. Esa é a nosa proposta, os demais partidos teñen outra proposta, pronunciaránse. O señor Méndez Romeu dice, claro, pero se hai menos diputados, hai menos control. Miren, se os diputados teñen que traballar máis, o control pode ser exactamente o mesmo. En todo caso, a medida non pode decir que sea plantexada para que un goberno do PP teña menos control, porque estamos planteando antes das eleccións. E, por lo tanto, os cidadãos van a decidir quen está no goberno. Se no goberno está o Partido Popular ou se no goberno están o Partido Socialista, o Bloque Nacionalista Galego e outros partidos que entren no arco parlamentario, porque evidentemente ou está o PP ou están os outros dous ou tres xuntos. Iso teno claro calquer cidadán. Por lo tanto, non sei que problema van a ter se vostedes chegan a gobernar, o que pasa é que, bueno, eu entendo que vostedes xa o dan por perdido e buscan aquí un argumento para decir menos diputados, menos control sobre o goberno do PP. Eu agradezolle que efectivamente xa nos dé como ganadores, non? Mire, quédame unha cousa para vostede, señora Imerich. Permíteme, usted solta de todo. Ahora le doy la palabra, señora Imerich. Non, pensei que era un videoclip do PP. A educación dosifica en dosis moi pequenas. Mire, cando fala de privatizar, vostede acórdase de algo que se chamaba Sogaserso. Acórdase que é iso? Sí. Unha empresa que creou, quen dirixía a área de servicios sociales, que era o Bloque Nacionalista Galego, que as caixas, por certo, cos dirixentes das caixas que vostedes logo tanto demonizaron, pois que vos eran daquela, que crearon unha empresa con eles. Bueno, pois, iso para que era? Para xestionar prazas de atención a maiores. Claro, daquelo, como facía o Bloque Nacionalista Galego, era válido. Mire,
a privatización, que se vostedes lle chaman, non é máis que unha gestión indirecta dos servicios sociais. Perdone, e por que se pode facer? Quere que yo diga? E vostede sábeo. Porque hai unha lei de servicios sociales que aprobou o bipartito e que un dos mecanismos, precisamente, que prevé para xestionar un servicio público é a través de contratar unha empresa que o gestione. E vostedes xa empezaron a aplicala, xa empezaron a facela, e vostedes teñen ademais concellos que a día de hoxe faise eso. Pero claro, se fan vostedes, está ben e se non é privatizar. Por favor, sí. Moi ben. Pois, Sogaserso, mire, Sogaserso, Sociedade Galega de Servizos Sociais, efectivamente, unha sociedade 49% capital da Xunta, 51% capital das caixas. Coa particularidade de que as caixas non eran exactamente unha entidade privada, verdade? E tratábase de canalizar esa obra social que vostedes agora xa liquidaron, xunto coas caixas liquidaron a obra social, de canalizala cara a creación de novas prazas, novas prazas para maiores e dependentes. Era unha empresa, verdad? Entidade mercantil. Pero, por favor, Antonio, podemos falar? Sí. Ben. Entón, iso, vostedes ao liquidaron. Sogaserso xa marchou coas caixas, venderon a participación que tiña a Xunta e entregaron toda a Nova Galicia Banco e agora iso está funcionando como unha empresa 100% privada. Por certo, poden preguntar aquí en Santiago as persoas que están nesa residencia que xestiona Sogaserso, bueno, agora geriatros, non? Que era Sogaserso, en Pontepedriña, cal é o grau de satisfacción? A nos constanos que non demasiado elevado, moitas queixas. Por qué? Porque antes os servizos públicos xestionábanse a través dunha forma pública, cun elevado grau de satisfacción dos usuarios, e agora son empresas privadas. Como se consegue máis cartos, pero con todo ese beneficio para as empresas privadas, que ese negocio sexa rentable? Pois voulle explicar eu. Coa xente maior, pois que os levantan ás 11 da mañán, porque non hai persoal suficiente. Reducindo en cueiros, reducindo a calidade da comida, eliminando comida. Sí, señor, pero que é o que está sucedendo? E que é o que está sucedendo? Ande polo país, vostede. É o que está sucedendo. E mire, e cando falamos... Sí, xa vexo. E cando falamos de está claro que a vostede non lle interesa falar do tema. Cando falamos... Aymerich, por favor. O tema, Toñito. Cando sacamos de control democrático. Mire, é que o Partido Popular di, non, levamos no programa Transparencia, contratos de Pemex, e que levamos pedido primeiro o acordo e logo os contratos no Parlamento, estamos esperando. O Partido Popular fala de incrementar a capacidade de control do Parlamento. Non responderon nin a mitade das preguntas que se formularon e as peticións de información a ninguna. Claro, e agora enteirámonos que o Consello de Contas, ollo, nun informe asinado polo señor Orza, Cholo Orza, que foi conselleiro de Facenda con Fraga, non sabemos se é un axuste de contas dentro do Partido Popular, pero iso é o que hai, nos di que o señor Feijóo, do único que podía presumir, o único, ese déficit, esa solvencia, que traspasa 400 millóns de euros do ano 2010 ao ano 2011. Debían estar imputados no exercicio de 2010, pero se traspasan ao ano 2011 para poder presumir de cumprir os obxectivos de déficit. Claro, eu só digo unha cousa. Se o señor Núñez Feijóo fose un home de palabra, neste momento estaría no cárcere, porque el dixo que, sí, vou dicir por qué, porque el dixo, por favor, el promoveu, dixo que ia promover unha reforma do Código Penal, do Código Penal para tipificar como delito falseamento das contas, o falseamento das contas públicas. Afortunadamente non é un home de palabra, non se fixo esa reforma do Código Penal, está en trámite a Lei de Transparencia e Boas Prácticas que establece sancións administrativas para quen o faga. Non sei se o van sancionar ou non. O que sí digo é que o señor Feijóo falseou as contas públicas e o fixo de costas ao Parlamento. Unha mostra máis de que o que fai falta é incrementar a capacidade de control do Parlamento, non reducila como pretende o Partido Popular. Bien, estamos realmente en el ecuador del programa, nos queda toda la parte relativa a la administración local y provincial. En España hay cerca de 70.000 cargos electos, 8.116 alcaldes, y el Gobierno central en estos momentos prepara una profunda reforma de la administración local para ajustarla a la situación en que vivimos. Marcos González nos completa esta información.
En España tenemos 17 comunidades autónomas, 50 diputaciones provinciales y nada menos que 8.116 municipios. A primera vista parecen demasiados, de hecho casi nadie discute la necesidad de adelgazar las administraciones en España. Solo existen diferencias sobre el mejor camino para hacerlo. El Partido Popular que gobierna en Madrid es partidario de fusionar los municipios con menos de 5.000 habitantes y Alberto Núñez Feijóo en Galicia también apuesta por esta solución. De hecho ya la ha puesto en marcha, fue uno de los anuncios estrella de su último debate sobre el estado de la autonomía. Galicia volve a anticiparse tamén no que será o futuro máis pronto que tarde das corporacións locais en España. A fusión voluntaria entre concellos en Galicia xa non será unha simple proposta teórica. Mañá mesmo presentarei cos representantes de 2 municipios galegos a primeira destas alianzas. Los 2 municipios a los que se refería el presidente eran Cesuras y Oza dos Ríos, que efectivamente comenzaron con su proceso de fusión al día siguiente, a mediados de marzo de este año. Luego siguieron con los trámites y finalmente el 30 de agosto se dio luz verde a la fusión, gracias a los votos del Partido Popular. Se creaba así Oza Cesuras y Galicia pasaba a tener 314 municipios. Pero no a todos parece gustarle esta situación. Ayer mismo más de 1.000 vecinos de Cesuras entregaron un escrito de protesta contra la fusión, que fue compensado esta mañana con las firmas de otros 1.400 vecinos que la apoyan. Es innegable que las fusiones de municipios despiertan fuertes reticencias, de hecho no gustan demasiado en ciertos grupos políticos. El bloque nacionalista, por ejemplo, prefiere apostar por la supresión de las diputaciones provinciales, organismos que consideran completamente inútiles. El Partido Popular, en cambio, defiende la utilidad de las diputaciones, pero llama a reformarlas para concentrar sus esfuerzos en las necesidades de los municipios de menos de 20.000 habitantes. Bien, empezamos, señor Méndez Romeu, por usted. Al principio del programa le decía que no había encontrado en su programa electoral ninguna referencia al papel que debían jugar las diputaciones. As diputacións existen porque están citadas na Constitución. E suprimila significa modificar a Constitución, algo que non está nas competencias do Goberno galego nin do Parlamento de Galicia. Por lo tanto, no momento das eleccións xerais si temos plantexado como debería de ser esa solución de futuro. Pero sí quero incidir no que se está a plantexar agora, porque efectivamente o señor Núñez Feijóo anunciou, como fai sempre enfáticamente, un proceso en marcha de fusión de concellos que un ano máis tarde resulta un total fracaso. Nin están os veciños de acordo e, sobre todo, esqueceron que alo menos debían de cumplir a propia lei galega. Foi incumplida e agora está recurrido todo o proceso e obviamente paralizado. Pero hai que decir unha obviedade. A suma de 2 pobres non fai un rico, fai un pobre máis grande, con máis problemas, pero non resolve ningún dos problemas preexistentes. Os problemas do déficit en España non teñen nada que ver cos concellos en xeral, e moito menos cos pequenos. Para situarnos, todo o endebedamento sumado de todos os concellos de España está alrededor de un 7º do total das comunidades autónomas. E dese endebedamento dos concellos, casi todo é do Concello de Madrid e das grandes cidades. Por lo tanto, si se quere falar de minoración dos concellos de xeito real, solamente caben 2 camiños. Un, o que se ten feito nalgúns países europeos, que é un gran acordo político plasmado en forma de lei para impoñelo, porque os veciños en ningún lugar de Galicia están pedindo fusión de concellos, ou o segundo camiño que queda é o que se sigue en Francia, que é impulsar os procedimentos de cooperación entre os concellos, algo que aquí tampouco se está a facer. Remítome aos feitos. Nin en materia de urbanismo, nin en materia de seguridade, nin en materia de servizos están impulsando esas formas. Por tanto, o resto é simplemente demagoxia oportunista. E aí están as conclusións un ano despois dese grandioso anuncio do señor Feijóo. Señora Aymerich, ustedes ya lo hemos oído en varias ocasiones en este debate, ustedes promueven la eliminación pura y simple de las diputaciones, pero con respecto a la posibilidad de reducir el número de municipios se niegan de balde, ¿no? Non é que nos neguemos, pero pensamos que neste momento o que toca é eliminar as diputacións, é o que toca. O outro é desviar a atención para que as diputacións sigan aí. Eu pregúntome, caso da Deputación de Ourense que o señor Rodríguez Miranda supoño que coñece ben, para que serve unha entidade que o 92% do seu orzamento o gasta en persoal e en gasto corrente? Para que serve?
Pero lo que acaba de decir el señor Méndez Romeu es que el Gobierno de Galicia no tiene competencias para poder eliminarlas, ¿no? Es decir, aunque quisiera non o podría hacer, entiendo, perdón, vamos a ver, o Goberno de Galicia pode non eliminar as deputacións, pero pode facer unha cousa, pode coordenalas. Ten competencias no Estatuto para coordenar a actuación das deputacións. Non o quiso facer, de feito había unha lei do Goberno tripartito xa do ano 89 que recurriu o Goberno socialista en Madrid, hai que decilo, quedou en suspenso durante varios anos até que no ano 97 a Lei de Administración Local de Galiza, con maioría absoluta do Partido Popular, derrogou esa lei e non se volveu falar de coordenación das deputacións. Podería eliminarse as deputacións provinciais por outra vía, convertindo Galiza nunha provincia única. Entón, como sucede nas comunidades autónomas uniprovinciais, non hai deputación, e parece que non a votan de menos, porque tan necesaria e tan importante, pero nas comunidades autónomas uniprovinciais non hai deputación provincial e ninguén está chorando por ela, ninguén a vota de menos, verdade? Mostra exemplo claro de que necesarias non son. Que sucede coas deputacións? Bueno, eu creo que temos que decirlo, as deputacións foron o barco en que a clase política do franquismo chegou á democracia. Sobre as deputacións construíronse maiorías de UCD, de Alianza Popular, depende dos lugares, e as deputacións seguen sendo, aparte dun anacronismo en termos históricos, seguen sendo a forma e seguen sendo o sustento de determinadas redes caciquís. Creo que se decimos isto en Galicia, o señor Rodríguez Miranda sábeo e padéceo e coñéceo moito mellor que a min, pois non estamos dicindo nada que lle chama a atención aos telespectadores. Fusión de concellos. Bueno, mire, o da fusión de concellos foi un coello que tivo que sacar da chisteira no debate do Estado da Nación neste mes de marzo o señor Núñez Feijóo. A falta de outra cousa millor, dixo, bueno, e aquí o gran logro, fusión de Oza e Cesuras. Bueno, ben, unha fusión que nin está feita, nin está rematada, nin se saben que vai concluir, con criterios distintos, porque díselle unha cousa, a Oza e Cesuras aplícase a lei estatal, e, sen embargo, no Valadouro e Alfoz, onde se hai unha vontade de fusionar os concellos, o Partido Popular oponse e di que non, que aí hai que aplicar a Lei de Administración Local de Galiza. Como vemos, distintas varas de medir para problemas iguais. Pero, ese remato, o que sucede sempre é que o Partido Popular, a dereita en xeral, actúa con hipocresía. Unha cousa é o discurso e outra a realidade. Se imos ás grandes cidades galegas, a que estén unha mellor situación económica é a cidade de Pontevedra, non gobernada precisamente polo Partido Popular. Se imos aos concellos e as deputacións gobernadas polo Partido Popular, a situación financeira é, bueno, pois como mínimo, por decirlo suavemente, preocupante. O señor Núñez Feijóo, campeón do déficit, e que multiplicou a débeda pública de Galiza por 2,5 veces. Colleu a Xunta con 3.000 millóns de euros de débeda pública e vaina deixar con máis de 8.000. Esa é a realidade, e o resto, pois é propaganda. Señor Miranda. Miren, dúas cuestións. Tema concellos. As nosas propostas en tema de concellos neste programa son perfectamente coherentes co que se veu facendo desde a Xunta de Galicia no período previo a este proceso electoral. Nos apostamos por as fusións voluntarias, é dicir, cando aqueles concellos que decidan unirse van a ter o respaldo da Xunta para unirse. E establecense unha serie, digamos, de mecanismos para reforzar e para apoiar esa unión de concellos que lle sea positiva, polo tanto, para o número de servicios e a calidade de servicios que reciban os cidadáns desa nova entidade constituída resultado da fusión. Pero, evidentemente, tamén entendemos que, dado a dimensión dos concellos galegos moi reducida en todos eles, e por as cuestións de tipo xeográfico, pois pode haber outros concellos que non opten por ese camiño, moi ben. Xa na última etapa do actual goberno, o que se fixo é establecer unha serie de axudas, ademais a través dun novo regulamento que se aprobou en materia de subvencións ás entidades locales, que foi moi favorecedor e, desde logo, permitiu flexibilizar moitísimo máis incluso as rendicións de contas, de maneira que aqueles concellos que presentasen proxectos conxuntos, pois, viríanse beneficiados das axudas que recibía a Xunta tanto para tema de investimentos como a tema de prestación de servicios. En esa línea na que vamos a seguir, é dicir, favorecer a cooperación intermunicipal e favorecer as fusións voluntarias de concellos, única e exclusivamente. En materia de diputacións, bueno, eu insisto, o Bloque Nacionalista Galego, este discurso da supresión das diputacións é vello, eu creo que xa está medio caducado, pero o curioso é que sempre o recuperan
cando están na oposición, e cando están no goberno olvídase ese tipo de discurso, a mellor é porque non chegaban a acordo con os seus socios, que se conoce que neste tema ten algo máis de sensatez que vostede. Mire, a provincia de Ourense, non sei se vostede a coñece, vostede, hoxe, como ten o mapa un pouco traslocado, que si Coruña, ahora Pontevedra, e ten que reivindicarse nese número 1 de Pontevedra, daí ese discurso, que eu entendo que é a nivel interno, non é para captar votos, sino que é para afirmar os votos fundamentalmente da UPG na provincia de Pontevedra, e a mí pareceme correcto que vostede siga esa línea, é perfectamente legítimo. Mira, en Ourense hai 92 concellos. Sabe cantos pasan dos 20.000 habitantes? A capital. Todos os demais non pasan nin dos 15.000 habitantes. As diputacións provinciales están precisamente para eso, para tratar de axudar e garantir a prestación de servicios en condicións de igualdad para todos os cidadáns nos pequenos concellos. E precisamente a provincia de Ourense é unha dos exemplos palmarios desa realidade e desa necesidade. Por iso, nós propoñemos de xeito claro, e nestes días, ademais, acabase de facer tamén a proposta por parte do Goberno do Estado, que o que se vai a tratar é precisamente de avanzar nas competencias municipales e desde o punto de vista das diputacións que se centren as diputacións fundamentalmente nos concellos de menos de 20.000 habitantes. Aquí en Galicia xa se fixo cunha nova regulación, por exemplo, en materia de servicios sociales, donde a Xunta colabora dos de máis de 20.000 e cos de menos de 20.000 teñen que colaborar as diputacións provinciales. Esa é a nosa proposta. Claro, vostede pon unha serie de calificativos a estas institucións absolutamente perversos, pero vostedes están nestas institucións, vostedes cogobernan na Diputación de Lugo, e vostedes teñen 2 diputados na Diputación de Lugo, verdade? Un é o vicepresidente e outro é o voceiro. Por certo, na Xunta parecelles pouco a reducción de asesores que fixo este goberno cunha baixada do 30%, pero na Diputación de Lugo non teñen ningún tipo de problema de ter cada un desos cargos 8 asesores. Non hai ningún tipo de problema. Señor Miranda. Claro, usted fala de contradicións. Eu creo que hai que evidenciar as contradicións con datos concretos. Esa é a realidade. Adelante. Aymerich, sí. Bueno, eu a ver se o entendo. Eu sei que o señor Miranda coñece moi ben Galiza porque por iso viaxou a conta do Parlamento cobrando dietas, non? Por iso coñece... Sí, sabe, usted mentira, por iso coñeces moi ben Galiza. Por favor, a ver, Antonio, deixa falar. Dito isto, eu a ver... Parece mentira que vostede pide educación cando non a practica para nada. Aymerich, adelante. Non diga vostede mentira. Isto é a televisión de Galicia ou podemos falar todos? Podemos falar todos. Si mentir, levar a cadea... No ha tenido ningún problema para hablar, señor Aymerich, en este debate y en todos los demás que ha participado. Le ruego que continúe. Señor Rodríguez Miranda, mire, a ver se o entendo, porque eu non acabo de entender moi ben, debe ser que, en fin, non me dá moito a cabeza, non? A Deputación de Ourense colabora cos concellos da provincia, pero como gasta o 92% do seu orzamento en persoal e gasto corrente, supoño que esa colaboración é que vai o alcalde ao despacho de Baltar e Baltar dalle como lle daba unha pandereta ou daballe unha gaita para o grupo e tal. Esa debe ser a colaboración en bens por Ourense. Sí, en bens e servizos. En persoal debe ser que eses 4 porteiros que hai por cada unha das portas do Palacio Provincial, pois vai contratando, non? Por 6 meses un deste concello, un deste. Digo eu que será iso, porque senón... Sí, é que senón, francamente, non o entendo. E non o entendo como un partido que está tan preocupado por eliminar duplicidades, pola austeridade, por, en fin, que haxa unhas administracións eficientes, defende desta maneira as deputacións provinciais, que son un anacronismo, que non teñen sitio no Estado autonómico, porque non hai nada que fagan as deputacións que non podan facer con millor proveito uns concellos millor dotados ou a propia administración autonómica. Por tanto, por que manteñen vostedes as deputacións? Pois queren as manter, e volvo a repetir, porque é o sustento e a base principal da súa rede caciquil. Estamos na Deputación de Lugo? Sí, igual que estamos en moitos outros sitios. Queremos cambiar este modelo? Querémolo cambiar. E fixemos propostas moitas veces quen obstaculizou, quen impediu que se aprobase un novo estatuto para cambiar precisamente a planta territorial e a planta administrativa de Galiza foron vostedes. Vostedes saberán por qué e vostedes terán que explicarlle á cidadanía. Oye, nós non gobernábamos con vostedes, vostedes gobernaban con outro partido. Pero quen bloqueou, querido Antonio, quen bloqueou... Vostedes non valían tanto... Antonio, quen bloqueou o novo estatuto foron vostedes. Está claro que non podo falar. Vostedes saberán por qué. Mire, señor Miranda, un minuto, por favor. Acórdase
que poder tiñen aqueles dous que iban na Vespa a Madrid ao Congreso dos Diputados que pertenecían ao Bloque Nacionalista Galego? Que poder tiñan? Pois se tiñan poder, puderon haber forzado ao goberno Zapatero no seu momento con toda a súa capacidade para cambiar a lei de bases de réxime local. Pero mire, vostedes, como oposición, teñen un discurso, vamos, tremendo, que cualquiera que os escoite pensa que pode ser verdad. Pero logo, cando chega o momento de facer realidade no goberno, nada de nada. Logo alá se lle vai todo. Hai que demostralo cando se goberna. Vostedes gobernaron. Vostedes demostraron algo disto que agora me está dicindo cando estaban gobernando. Non. Tuveron 3 anos para facelo. Non. Polo tanto, ese discurso, señora Imerich, despois de vostedes pasar polo goberno, xa non me vale. Xa non é creíble, verdade? Non é creíble. Señores, a xente non está hoxe mellor porque temos unha situación de crise que provocou un goberno, entre outros, que vostedes apoyaron durante 5 anos as súas políticas. Señora Imerich, en Galicia está hoxe pior que no ano 2000. Señora Imerich e señor Miranda, por favor. A responsabilidade amigo é do Partido Popular. Cómplices necesarios da situación que vive o país como socios do Partido Socialista. Moléstalle, pero esa é a realidade que conocen todos os ciudadanos. Señor Méndez Romeu, non sei se quere contestarle al señor Miranda por la alusión. Habería que facer algunhas cuestións máis das que non se fala. Por exemplo, habería que chegar a un acordo dentro do goberno cos concellos de Galicia para establecer un sistema retributivo homologado no ámbito local semellante ao da administración autonómica e para estender tamén todos os criterios de transparencia que antes comentei ao ámbito local. E, dende logo, en materia de deputacións tamén hai algo máis que facer. Non é admisible, non é tolerable, porque ademais nin forma parte das súas competencias, nin favorece a convivencia democrática, actuacións como as que ocurren na cidade de Vigo coa Deputación Provincial. A Deputación Provincial en Vigo ten unha sede propia e trata continuamente de ser un contrapoder de carácter local. E iso nin está regulamentado, nin obedece a ningunha lógica. Eu quero lembrar que moitas das carencias que existen na Galicia rural non foron cubertas durante estes anos polas deputacións. Antes citei algunhas en materia de urbanismo, en materia de servizos, podemos lembrar asuntos como é o transporte público, interlocalidades, podemos lembrar asuntos como son a recollida e tratamento de residuos, etc. Asuntos que, por unha banda, sobardan a capacidade técnica das propias deputacións e que, por outra, ao longo do desarrollo autonómico foron xa asumidas, regulamentadas e organizadas de un xeito ou doutro pola comunidade autónoma. Iso fai que as deputacións pouco a pouco vayan esmorecendo. E por iso rexeitamos totalmente o proxecto do Goberno de España de volver a darlles competencias a costa dos concellos. A planta municipal, o número de concellos, requiere unha solución por algunha das vías que se teñen comentado aquí, pero non precisamente pola vía do século XIX, non pola vía de sustituílos por corporacións non electas, por corporacións que non acreditaron ata agora a súa necesidade. Bien, señores, se nos acaba ya el tiempo. Les propongo a los tres que en un minuto breve, por favor, se dirijan a los ciudadanos con su resumen de propuestas para esta próxima legislatura. Señora Imerich. O resumo de propostas nesta materia é que eliminar as duplicidades, eliminar os solapamentos e ter uns servizos públicos máis eficaces pasa, en primeiro lugar, por financiar millor e por apostar pola xestión pública da sanidade, de educación e dos servizos sociais, poñendo coto, por tanto, a súa privatización. Pasa, en segundo lugar, por eliminar as deputacións e por eliminar tamén a administración periférica do Estado, aí é onde está realmente a duplicidade, aí é onde está o gasto, e por unha xestión máis eficiente dos servizos. E isto non supón reducir salarios e reducir prestacións públicas, supón reducir o recurso a empresas privadas e supón tamén que ineficiencias que existen como o abuso dos concertos co ensino privado, en especial con aqueles colexios que segregan e separan os nenos das nenas, ou o abuso dos concertos coa sanidade privada, e en especial non exixir as incompatibilidades e aquel persoal que traballa pola mañá na pública, pola tarde na privada, etc. Aí é onde está moita ineficiencia, combatilos en aras de ter uns servizos públicos millores, unha administración que realmente sirva ao país, porque a nos preocupa a nosa eficiencia, demostrámoslo ali onde gobernamos, onde o déficit está controlado e hai unhas contas públicas saneadas, a diferencia do Partido Popular, pero preocúpanos sobre todo a eficacia, que se respondan as expectativas e se satisfagan os intereses e as demandas da cidadanía.
Muchas gracias, señor Méndez Romeu. Sus principales propuestas. O Partido Popular do señor Rajoy e do señor Núñez Feijóo demonizou os funcionarios, menosprezou as súas funcións no sector sanitario, no sector docente, etc., e lanzou un ataque e un deterioro da súa imaxe, porque quería menosprezar e recortar os servizos públicos. Nós non concordamos en absoluto con esa política. Non permitiremos ningún despedimento no sector público. Non permitiremos a degradación dos servizos públicos. Creemos que son absolutamente imprescindibles para manter a cohesión social. España ten todavía ratios de desarrollo neste ámbito inferiores aos dos países máis desarrollados e os funcionarios son a garantía da igualdade e da equidade na prestación dos servizos. Por iso queremos administracións públicas máis profesionalizadas, máis transparentes, menos suxeitas a imposicións de color político, como ten ocurrido nesta legislatura, cando foi incrementado o número de altos funcionarios que deben o seu posto a criterios de designación política e non de capacidade profesional. Muchas gracias, señor Méndez Romeu. Finalmente, señor Miranda, un minuto, por favor. Pois ben, a nosa proposta pasa por continuar avanzando nesa forma de traballo que se levou durante esa legislatura, esa que permitiu ter unha administración da comunidade autónoma máis reducida nas súas estructuras, reducindo o número de políticos, reducindo o número de entidades, continuar avanzando nesa racionalización cara a un camiño que é fundamental. En Galicia temos a administración pública CECAIS das máis eficientes do Estado, e iso só é posible porque temos uns traballadores públicos que efectivamente teñen un compromiso como garantía da prestación dos servicios públicos. Por iso na comunidade autónoma se respetou e a Xunta non tomou ningunha decisión respecto á reducción das retribucións dos traballadores públicos da comunidade autónoma. Pero, desde logo, por parte deles sí que se asumiu un absoluto compromiso que nos levou a cotas tan importantes como temos neste momento. Nos plantexamos, desde o punto de vista municipal, seguir favorecendo as fusións municipais de carácter voluntario e para aqueles casos que non se opte por esta opción, seguir apoiando, seguir axudando, seguir fomentando a cooperación intermunicipal como unha garantía de mellores servicios e máis eficientes. Tamén en materia retributiva, creemos que desde a FEGAN se debe preparar unha táboa de retribucións de cara aos altos cargos, cargos electos da administración municipal que lles dé garantías a quen percibe os soldos e que lle dé transparencia respecto da ciudadanía. Muchísimas gracias, señor Méndez Romeu, ha sido un placer. Le deseo pues una buen feliz de campaña, queda nada, 7 días exactos, ¿no?, para el término de la campaña electoral. Muchas gracias por su presencia en Galicia Opina. Buenas noches. Señora Aymerich, lo mismo le digo. Muchas gracias. Gracias por su presencia y hasta otra ocasión. Señor Miranda, muchísimas gracias y hasta pronto. Y a todos ustedes, muchas gracias por su atención. Les espero la próxima semana, el próximo martes, en nuestro horario habitual a las 10:30 de la noche. Muchas gracias por su atención y muy buenas noches.